Ven, imos a facer outro tema porque realmente o merecedes. É outro tema para que acabemos todos bailando. Trátase de unha especie de suite que empeza con unha jig tradicional irlandesa, continúa con unha muiñeira galega e remata con unha carballesa. E en este tema contamos con a presencia que vai a colaborar con nós de Cristina Pato, para que vos pido un forte aplauso. Muñeira do Miño.